Chamanlle o ril dos coches porque serve para depurar e polo seu elevado prezo. Os catalizadores son unha das pezas máis cobizadas polos ladróns polos materiais preciosos que conteñen. Así que o mercado afánase en desenvolver sistemas de protección como escudos ou alarmas. Os metais que levan os catalizadores no interior para reducir as emisións de gases contaminantes son o principal interese dos ladróns. Leva platino, leva uns componentes cerámico vidriosos e é moi caro, pagan non moito no mercado. O caso é que para extraer os catalizadores causan danos tan elevados que ás veces non compensa reparar. Estropean ao cortar un filtro de partículas, un catalizador, 4 ou 5 sondas, sensores NOS, sondas de temperatura e ao mellor metente nun gasto de 4 ou 5 mil euros. Os modelos actuais xa traen os catalizadores protegidos contra os roubos. Nos antigos, marcas como a Toyota optaron por desenvolver escudos protectores. Un sistema antirrobo que é unha chapa de aceiro que se monta aquí debaixo na parte debaixo do coche e vai fixada uns tornillos, unhas tuercas antirroubo. Nesta nave do polígono industrial de San Cibrao das Viñas, os ladróns levaron 90 catalizadores o ano pasado. Tamén houbo casos en Pontevedra e en Ourense. Que o coche quede inservible, quede sin escape, o sea, non vale para circular. Entonces, tens que cambialo, é unha peza que é obligatoria, que ten que levar o coche por obligatorio. Ademais de instalar os escudos, aproveitan para facer unha gravación no catalizador para restrinxir a venda da peza no mercado negro.